Boiro pasou hoxe ao nivel alto de restriccións como medida preventiva a aumentar de xeito significativo os contaxios nas últimas semanas. Hoxe son un total de 31, 4 máis que o pasado venres. Ao longo da fin de semana, a Consellería de Sanidade veu realizando un cribado con test de antíxenos no Centro de Saúde do Saltiño, o que foron citados uns 4.000 veciños, de idades comprendidas entre os 30 e os 45 anos. Asistiu preto do 70%, e non se detectou ningún positivo. Durante a última semana, a Policía Local efectuou tamén un total de 8 denuncias por incumprimentos das medidas de prevención. Mentres tanto, na Pobra a situación segue a ser preocupante. Durante a fin de semana aumentaron en 10 o número de positivos, situándose nos 51 os casos activos por COVID. En canto ao resto de concellos desta zona, na área sanitaria Santiago Barbanza, a situación máis crítica vívese en Ribeira e Noia. Na capital Barbanza, a última actualización dos datos cifra en 27 o número de positivos, 8 máis que o pasado venres. En Noia, que hoxe entrou tamén en nivel medio de restriccións, mantense en 15. Os demais municipios desta área sitúanse en niveis máis baixos, na franxa de 1 a 9 contaxios nos últimos 14 días. Si volve a haber cambios con respecto ao volume total de positivos. Dende o venres as cifras incrementáronse notablemente, pasando dos 318 aos 331, 13 máis. Tamén aumentou a presión hospitalaria. O número de pacientes ingresados en planta é hoxe de 22 e a cifra de ingresos na unidade de críticos sitúase en 5.